¿Tenéis agua para después? Declárase aberta a sesión. O señor secretario xeral da Universidade procederá á lectura do acordo da Xunta de Goberno otorgando o título de doutor honoris causa pola Universidade da Coruña. Coa venia. Acta da reunión ordinaria da Mesa do Claustro do día 13 de decembro de 2006. Ás 11 horas do día 13 de decembro de 2006, na Sala de Xuntas da Reitoría, comeza en segunda convocatoria a reunión ordinaria da Mesa do Claustro, convocada segundo a orde do día que figura como anexo 1, e coa asistencia dos membros que se relacionan no anexo 2, justificando a súa ausencia o señor Varela Lafuente, en carta que figura no anexo 3º, na que ademais manifesta expresamente o seu apoio para a concesión do grado de doutor honoris causa a don Isaac Díaz Pardo.
sobre a base de que na orde do día figura como único punto a aprobación se proceder do nomeamento de don Isaac Díaz Pardo como doutor honoris causa pola Universidade da Coruña, acórdase aprobar a proposta para a concesión do grado de doutor honoris causa a don Isaac Díaz Pardo, formulada polo Departamento de Galego-Portugués, Francés e Lingüística, co informe preceptivo da Facultade de Filoloxía, por concorreren na súa persoa os méritos necesarios para merecer tal distinción. Ser memoria viva da loita pola liberdade e a democracia e creador dunha obra decisiva para a construción cultural e industrial de Galicia. Cúmprese así o establecido no artigo 116.1 dos Estatutos da Universidade da Coruña, cando dispón que a Universidade da Coruña poderá concederlles o grado de doutor honoris causa a persoas físicas que destaquen no eido da investigación ou da docencia, no cultivo das artes e das letras, ou ben naquelas actividades que tivesen unha repercusión notoria e importante desde o punto de vista universitario no terreno científico, artístico, cultural, tecnolóxico e social de Galicia e do mundo en xeral en relación con Galicia. Sen máis asuntos de que tratar, remata a sesión ás 12 horas, de todo cal dou fe como secretario co visto e prace do presidente don José María Barja Pérez. O xeral dignaráse ir a buscar e acompañar ata aquí a presencia de todos o candidato ao grado de doutor honoris causa. Magnífico rector, rogo vos que me escoitedes. Solicito unha honra,
o título de doutor por esta universidade para don Isaac Díaz Pardo e permiso para expoñer os seus méritos. Concedido. Excelentísimo señor reitor magnífico da Universidade da Coruña, estimados colegas desta e de outras universidades e centros de ensino, autoridades de diferentes ámbitos e organismos, señoras e señores, asistimos hoxe ao acto de investidura como doutor honoris causa pola Universidade da Coruña de don Isaac Díaz Pardo, de cuxos méritos para acadar este nomeamento pensamos que ningún dos presentes albergará dúbidas. Mas antes de facer a preceptiva laudatio de don Isaac Díaz Pardo, pareceme oportuno e pertinente tamén facer unhas mínimas puntualizacións un tanto á marxe da necesaria e obrigada loa. Nos últimos meses, o nome de Díaz Pardo apareceu se cadra con maior frecuencia da habitual nos medios de comunicación de Galicia inteira e de fora dela. Por razóns que estou convencido que aquí agora non vengo a caso explicar, o noso novo doutor foi obxecto a coa colá de innúmeros actos de homenaxe e solidariedade. Con certeza, todos eles máis que merecidos. Tamén este o é, ou quere selo. Con todo, acho que hai unha diferencia entre este e outros actos recentes. Radica en que todo este proceso de investidura que hoxe se está a levar a cabo se iniciou hai case 7 anos. Comezou poucas semanas despois da exposición Díaz Pardo Cartéis 1936-1999, que en febreiro de 2000 organizou o Servicio de Extensión Universitaria desta universidade. Os tramos burocráticos regulamentarios que tiveron lugar no Departamento de Galego-Portugués, Francés e Lingüística e na Facultade de Filoloxía duraron o mínimo imprescindible. O definitivo paso, o da aprobación definitiva da proposta por parte das instancias superiores, foi o que demorou este nomeamento. As razóns son o de menos. Nunca é tarde de chegarmos a tempo. Teño a certeza de que esta aclaración, sen pretender culpabilizar a ninguén, se facía precisa e aí queda. Penso, así mesmo, que todos debemos sentirnos máis conrados de que a partir de hoxe don Isaac Díaz Pardo quede oficial e meritoriamente, porque doutros xeitos xa está desde sempre ligado a esta nosa institución. E despois deste pequeno preámbulo de carácter tan persoal, temos que falar en comunitario de don Isaac Díaz Pardo. Temos que falar con voz polifónica dese ser polifacético, politécnico, polivalente, polímato e tamén políxeno, como definiu moi atinadamente o arquitecto Roi Pichel aquí presente. Faise preciso falar desa persoa que se ten declarado conservador libertario, inconformista e descrido porque non queren que o confundan cun utópico que apoia o sistema, dito e escrito con maiúsculas. Isaac Díaz Pardo naceu en Santiago o 22 de agosto de 1920. Veu ao mundo no número 37 da Rúa das Hortas, na chamada Casa da Tumbona, sendo o segundo fillo da familia constituída por Camilo Díaz Valiño e Antonia Pardo Méndez. O ferrolán Camilo Díaz Valiño era nesa altura escenógrafo, cartelista, grafista e publicitario da empresa de espectáculos Fraga. Comezara a colaborar con esta empresa en 1916, cando aínda residía na Coruña. Mais en 1920, o ano do nacemento de Díaz Pardo, trasladarase a Santiago como responsable e director artístico dos talleres de escenografía e propaganda. No taller de litografía que estaba na planta baixa do edificio da residencia familiar, imprimíanse os cartéis que a empresa utilizaba en toda Galicia, mas tamén se imprimían cartéis anunciadores da posta en escena de obras dramáticas galegas que ora non é o momento de enumerar. Tras un traslado a Madrid en 1922 e o deterioro das relacións Díaz Valiño-Fraga, o primeiro retornou a Santiago entrando a traballar
como delineante municipal, aínda que mantivo o taller de escenografía incluso ao servizo do seu compadre e padrón. Por el pasaron infinidade de intelectuais de todos os signos, aínda que maioritariamente galeguistas, aos que o fillo, como ten recordado o propio Díaz Pardo en numerosas ocasións, foi coñecendo ao longo da súa infancia e adolescencia, xentes como Constantino Candeira, Ángel Castelao, Ramón Cabanillas, Suárez Picallo, Asorei, Arturo Cuadrado, Luis Seoane, etc. etc. Un importante ambiente educativo de diferentes ámbitos sapienciais dos que participaba o pai. Como el propio ten manifestado, axudou no traballo o pai desde ben neno. Eu, dende moi pequeniño, estiven sempre axudando ao meu pai. Non é de extrañar, pois, que xa en 1932 participase no Salón de Belas Artes Ultrella, organizado no Círculo Mercantil Compostelán, ou que en 1936 elaborase cartéis propagandísticos a favor do Estatuto de Autonomía, pois casi todos estes, os que facían ou que pedían o voto sí para a campaña, se realizaron no taller de Díaz Valiño. A vista das avelencias artísticas do neno e adolescente, a idea de que se fixese arquitecto foi tomando corpo, tanto nel como na familia. Non obstante, na vida máis cotiá había diverxencias. O pai quería que se fixese Ultrella. Los Ultrellas, di Díaz Pardo, eran unha organización de muchachos ideada e capitaneada por Álvaro de las Casas. Era unha especie de exploradores ou boy scouts galleguistas. Tenía un himno cuya letra había hecho Álvaro. E mi padre, en qué cosas me quería meter. Pero como él non vía que aquella, aunque en gallego se parecía mucho a la de Con la camisa nueva que tú bordaste en rojo ayer, que ya se empezaba a cantar, y sobre todo comparar esto cuando la juventud estaba luchando en la calle por la justicia y el fascismo. La justicia y el fascismo en el mundo empezaba a ser unha seria amenaza. O desideratum paterno non tivo éxito ningún, xa que Díaz Pardo acabou militando e moi activamente, malia os seus poucos anos, nas Juventudes Socialistas Unificadas, as Juventudes Comunistas que con moitos matices diríamos hoxe. Unha liorta entre rapaces antifascistas e falanxistas acabou cun compañeiro de Díaz Pardo ferido con coitelo. Tratábase de Hernani, fillo dun anarquista con quen xa durante a guerra na Coruña faría, como ten dito, los primeros ensayos de retrato pintado. En represalia, Isaac Díaz Pardo e os seus compañeiros de militancia decidiron apedrear a farmacia do falanxista Víctor Muñoz. Díaz Pardo foi detido e interrogado na comisaría, mas quedou ceibo sen cargos. Non obstante, en 1941 abriron un sumario do que non se viu libre ata 1945. Camilo Díaz foi detido a finais do mes de xullo de 1936 e na mañá do 14 de agosto apareceu morto no lugar de Sá, concello de Palas de Rei. Tal día como ese, e sen saber para nada deste acto honorífico de hoxe, o pasado verán rememoramos o indigno asasinato. Nos momentos difíciles, a preocupación do pai centrábase fundamentalmente no adolescente comprometido Isaac. Lo único que me acongoja, decía o pai e a familia, es no tener hoy noticias vuestras e sobre todo del pequeño. Consumada a morte, xentes achegadas á familia aconselleron a prudente medida de se quitar do medio, máxime o pequeno. E marcharon para a Coruña, ás vivendas dos irmáns de Díaz Valiño. Isaac Díaz Pardo foi para a casa do seu tío Indalecio e tivo que botar ao redor de medio ano sen sair da casa. Vivía, ademais, cun certo sentido de culpabilidade pola morte do pai. Dinos el, vivín sempre cun sentimento de culpabilidade na sospeita de que meu pai morreu por me salvar a min ou pagou por min débedas que eu podía ter. Pasado o perigo máis importante, nos primeiros meses de 1937, Díaz Pardo empezou a traballar como pintor industrial na Casa Bianchi da Coruña. Mentres tanto, nunha publicación feita en París en 1938, Galís, sous la voix de Franco, había unha referencia a él dando noticia de que despois do asasinato de Díaz Valiño, un rapaz de 18 anos enrolárase no tercio polo consello da familia para escapar dun posible asasinato. Díaz Pardo nunca soubo de onde saiu esta noticia, mas sempre foi consciente de que debeu sair da súa propia familia para protexer. Esta situación e a económica na que quedou a familia despois da rebelión militar que acabou co pai impediu que se puidesen cumprir os desexos de que Isaac Díaz Pardo puidese seguir os previstos estudios de arquitectura. Máis doado era para un artista, para un creador, seguir os de Belas Artes. Por iso, no outono de 1939, meses despois da finalización da guerra, marchou a Madrid.
Pouco antes, no mes de maio, xa levara adiante a súa primeira exposición na Asociación de Artistas da Coruña, basicamente de retratos. Fixo os 4 anos que daquela duraba a carreira en 2 e por riba con boas calificacións, o que lle permitiu o acceso a diferentes bolsas e axudas de todo tipo, entre elas a de poder participar na primeira experiencia de deseño industrial que se fixo en España, na que se xuntaron estudiantes de Belas Artes, de Arquitectura e de Artes e Oficios. Desde o ano 1942, dedicouse profesionalmente á pintura e realizou numerosas exposicións en diferentes cidades de Galicia. Tamén en Madrid, localidade na que residía cando casou con Carmen Arias en 1945. Sempre, e aí están as críticas do movimento para confirmalo, con grande éxito de crítica, público e vendas. Pero o diñeiro e menos a vaidade non lle enchean a súa vida. A insatisfacción co oficio de pintor profesional levouno a abandonar a pintura e iso que se estaba a converter ou xa o era o pintor máis importante dos novos plásticos galegos. E aí están as antolóxicas para demostralo. Algúnas claves para entender todo isto achámonos nun seu artigo Meu Cabalete, un texto que, acompañado de deseños ou viceversa, apareceu na publicación unha presa de dibuxos feitos por Isaac Díaz Pardo de xente do seu rueiro en 1956. O noso doutorando confésalle a ese seu instrumento de traballo. Por miña ruindade magoábate, porque os homes podentes das vilas me chamaban para pintar súas facianas nos lenzos, o brillante na mau plantada sobre o brazo da cadeira, a cravata de seda natural sobre da camisa de puro fío, as donas burguesas en traxe de festa con fondo de estanza pazal, e co sincero ser dos que desexan agacharse detrás de traxes e caretas, meus cadros tiñan tamén de ser testigos e retrataban o que ollaban. Os ricos das nosas vilas eran así, e eu era unha cámara escura que pintaba por 4 cartos o que me mandaban. Iso era definitorio, pero definitivo radicaba en non ter rivais de talla, porque, según decía él, ser artista e tener éxito como tal en la España de aquel tiempo, con semejante desmemorización y desinformación, y con la prohibición de que otros ejerciesen, era más bien un baldón que se echaba uno encima. O encontro de 1946 en Londres cun importante grupo de intelectuais exiliados non o deixara indiferente. Toda a xente que, no seu pensar, era bo, estaba fora. Así, contra finais de 1948 e principios de 1949, a fábrica de cerámicas do Castro se fixo realidade, construída en terreos da familia de Carmen Arias en Samoedo. Díaz Pardo constituíu unha sociedade con José Rei Romero e Federico Nogueira. Nalgúna ocasión ten manifestado que o interese polos caolíns e a cerámica lle veu do que escribira Bello Piñeiro sobre eles e a cerámica de Sargadelos, concretamente no traballo Cerámica de Sargadelos que aparecera publicado no madrileño Boletín da Sociedade Española de Amigos del Arte en 1922. Noutras ocasións, Díaz Pardo xa nos dixo que tivera experiencias artísticas coa cerámica. En calquera caso, tanto ten. O que é certo é que as pezas inicialmente decorativas e orixinais de Díaz Pardo comezaron a comercializarse a partir do ano 1950 e que a súa boa recepción mercantil fixo que en pouco tempo a fábrica por el montada contase con parto dunha centena de traballadores. E ao pouco xa empezou tamén a fabricar cerámica utilitaria. Pero Isaac non se conformaba con deseñar as pezas, senón que poñía toda a súa arte en saber na procura de experimentar aparellos que puidesen mellorar a fabricación a altas temperaturas. Da importancia que axiña adquiriron as cerámicas do Castro poden dar conta cabal estas palabras que en setembro de 1951 o xa citado pintor Felipe Bello Piñeiro lle enviaba a Elvira Yáñez, a súa moza de toda a vida e bisneta do Marqués de Sargadelos, nunha carta de 16 de setembro de 1951. Dille a Elvira Yáñez Bello Piñeiro: el motivo de mi viaje a La Coruña fue visitar una fábrica de cerámica de arte que hace 2 años montaron en Castro Sada, a 3 horas de La Coruña. La montó uno de los pintores jóvenes más ilustres con que cuenta hoy Galicia y España. Tiene 31 años, un pazo, una fábrica y un magnífico estudio lleno de pinturas que sin exageración puedo ya calificar de gloriosas. Este Isaac Díaz Pardo, hijo de aquel Díaz Baliño que decoró la Iglesia de la Misericordia en Vivero y que murió fusilado cuando el movimiento, este muchacho, digo, realizó el sueño mío de proseguir la cerámica gallega y lo ha realizado en maravillosas piezas de finísima porcelana que a pesar de su precio se conocen y se venden en varias ciudades de España. La fabriquilla, como él la llama, es una maravilla de organización moderna.
Mas cando a fábrica do Castro estaba prácticamente consolidada, surxiu o problema dos caolíns de Burela. A importante empresa alemana Rosenthal precisaba materia prima porque quedara sen os seus suministros ao quedar estes na zona da Alemanha Oriental. Asociada co Surquijo, compraron as terras galegas e comenzaron a desabastecer a industria española. A lei impedía exportar materiais que non cubrisen antes as necesidades españolas, mas os alemáns fixéronse coas minas e co lavadoiro das extraccións. Díaz Pardo pelexou o indecible para defender as terras e as industrias do país. E se non todo, algo gañou, pero iso non impediu que anos despois, nun artigo Economía extractiva a favor de intereses estrangeros facilitada polo oportunismo centralista que apareceu no número de decembro do 57 de xaneiro do 58 de Galicia Emigrante, asinado, obviamente, co pseudónimo de Santiago Fernández Ollarnovo, falase, entre outras cousas, de non menor gravidade da orde do Ministerio de Industria na que se autorizaba a aportación de capital alemán nos xacementos de caolín da zona de Burela. Caolíns cos que xa viña traballando desde había 3 anos a industria alemana de cerámica. Dicía que se podían coñecer detalles desta nova dispersión dos recursos patrios polos artigos do ceramista gallego Isaac Díaz Pardo, aparecidos na prensa española. Iso dicía Santiago Fernández Ollarnovo. Este feito, o da venda dos caolíns, así como a posibilidade ou necesidade vital de entrar en contacto cos exiliados na Argentina, máxime nun momento en que había certas liberdades despois da caída da ditadura do xeneral Perón, animaron a viaxar a Argentina para dar a coñecer a súa obra, tanto plástica como cerámica. Alí, ademais, aceptou a proposta que xa lle fixeran con anterioridade de montar a fábrica de porcelanas Madalena nun poboado a 108 km de Buenos Aires, semellante a que fixeran no Castro para a sociedade Celtia, con participación de cerámicos do Castro e de numerosos exiliados galegos. Alí surxiu a idea de crear en Madalena un laboratorio de formas para o estudio destas por medios científicos que nunca chegaría a constituirse por razóns políticas. Díaz Pardo dirixiu esta fábrica de Madalena desde a súa creación en 1955 ata 1968, cando renunciou á empresa por discrepancias co directorio. A aterraxe na Argentina permitiulle a Díaz Pardo entrar en contacto directo co exilio galego. Así mesmo, reencontrarse con xentes que coñecera antes da guerra, fundamentalmente no taller do pai. O demorado contacto cun deles, Luis Seoane, sería decisivo para a abordaxe de diversas empresas. A primeira delas foi o Laboratorio de Formas de Galicia, creado en 1963 na Galicia emigrada, como se decía no seu manifesto. Ao ano seguinte, en 1964, o Laboratorio de Formas constituíu a Sociedade Sargadelos, da que en 1968 entrou a formar parte Cerámicas do Castro. O manifesto do laboratorio redactado por Díaz Pardo e Luis Seoane comenzaba desta maneira tan clara como contundente. O Laboratorio de Formas, creado en 1963 na Galicia emigrada como vontade dun grupo de exiliados, proponse o estudio das formas desenvolvidas no pasado galego e as que continúan vixentes. Testemunha do cansancio producido polos últimos ideais cosmopolitas de algunhas escolas, o laboratorio pretende encontrar nesas formas esquecidas que perviviron durante séculos e nos vestixios herdados os sinais dun propio sistema de expresión. A partir de 1967, comenzaron a traballar nos deseños de novos sargadelos enraizado na cultura galega de sempre, mas tendo tamén presente a cultura actual. Como deixou dito Xosé Díaz, fronte a un deseño especializado, comercial e tecnificado, Isaac abogou por un deseño culto e comprometido, coñecedor da historia e da cultura do seu entorno e atento ás experiencias comprometidas de outros lugares. Crítico coa sociedade do despilfarro, para el seguía sendo válida a utopía do artista deseñador, constructor dunha nova sociedade. Con nova etapa de Sargadelos, o que o Laboratorio de Formas quería era recuperar o espírito ético de empresa, afastada de calquera tentación especulativa. Nesta liña, o 18 de maio de 1970, inaugurouse nunha das dependencias cedidas por Cerámicas do Castro o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside. Luis Seoane explicaba claramente o que se pretendía que este museo fose. Unha conclusión nosa foi sempre que o museo tiña de ser de outro xeito que os outros museos galegos, servindo unha política cultural actual relativa a un museo distinto nos nosos días, do criterio que se tiña no século pasado ou aínda denantes. Así, o Museo Carlos Maside ten que ser por futuro un centro de actividades culturais que sexan útiles para a extensión do coñecemento artístico do noso pobo.
Mas o primeiro que abordou o Laboratorio de Formas foi a creación no propio 1963 de Edicións do Castro, que daquela a hoxe na editorial Moret editou ao redor de 2000 obras, moitas delas importantísimas como as da colección Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia, pezas imprescindibles para saber de nós. Para Díaz Pardo os libros sempre foron armas fundamentais. Tennos deixado por escrito: mira ti por onde, meu pai, a primeira fotografía que me fixo foi enseñándome a ler nun libro. Eses instrumentos que recollen a experiencia histórica do home que a moitos homes non lles interesa que fique registrada. O Instituto Galego de Información, que completaba a terceira das frontes ideas por Seone Díaz Pardo, Arte, Industria e Comunicación, para a actuación do Laboratorio de Formas, constituíuse en novembro de 1977 froito dunha idea de Lorenzo Varela, aínda que as obras da súa sede de San Marcos non comezarían ata algúns anos despois. Logo, en 1978, viría a incorporación do Laboratorio Xeolóxico de Laxe, destinado á promoción do coñecemento xeolóxico de Galicia e do Orcínico Peninsular, fundado ao pouco de finalizada a Guerra Civil polo sancionado Isidro Parga Pondal, que fora separado políticamente do seu traballo de profesor de xeoquímica na Universidade de Santiago. Nese mesmo ano, 1978, presentouse o primeiro caderno do Laboratorio de Formas, Testemunhas e Perspectivas do Seminario de Estudios Galegos, e promoveuse a refundación do vello Seminario de Estudios Galegos desaparecido e expoliado en 1936. Díaz Pardo contounos moi ben o porqué desta iniciativa. Quienes venimos de América traíamos como un mandato la restauración del viejo seminario en cuanto se pudiese. En una reunión patrocinada por la universidad en el año 77, Luis Iván y yo propusimos la cuestión de que al no tener vuelta de hoja, solo produjo silencio en una parte y conocimiento de algo nuevo para otra parte. En el 79, varias asambleas abiertas a los miembros de la vieja institución y a nuevos investigadores y de una serie de trámites en procura del mayor rigor, se constituyó una nueva asociación que, mientras trabaja por restaurar la investigación con Galicia en el horizonte, no pierde de vista el rescatar todo el conocimiento y todo el patrimonio histórico que el franquismo arrebató al viejo seminario. Por se anterior fose pouca cousa, Díaz Pardo promoveu tamén a creación da Fundación Sargadelos, constituída en decembro de 2001, co obxecto de estudiar a cultura industrial de Sargadelos, divulgar o seu significado histórico e protexer a súa denominación e a defensa da súa memoria. Mais despois de todo o que aquí se acaba de expoñer, falta algo esencial que é a aportación de Isaac Díaz Pardo, case tan inxente como dos outros ámbitos, ao mundo da creación literaria, entendida esta no senso orixinario da litera, da letra, en definitiva, da palabra reflectida na escrita. Poesía, colaboracións xornalísticas de toda índole, teatro, as circunstancias que rodean o teatro, etc. etc. Citarémonas de maneira cronolóxica e non de importancia ou significación, porque todas elas a teñen. No remate do Contas, como literariamente escribiu Castelao, a proposta deste doutoramento partiu de xente de letras, dun departamento e dunha facultade de filoloxía. Xa nas palabras que acompañan os deseños dos carteces de xuño de 1936 a prol de estatuto hai moita literatura. Hai tanta ou máis letra que deseño. Nun destes cartaces, asinado por Xalo, o texto "Galegos para conquerir a liberdade hai que tronzar a cadea e para tronzala poñedese cando votedes o estatuto", ocupa aproximadamente a mitade do castrela de 5 puntas oprimida pola cadea a que fai referencia o texto. Outro tanto sucede no asinado por Isaac Díaz, no que dúas estrelas tamén de 5 puntas case sobrepostas reparten espazo coas palabras "las dos simbolizan la libertad". Camarada, al votar el Estatuto de Galicia, pon sí e ayudarás a su triunfo. Tiña daquela 15 anos. Pasada a sublevación, as guerras, tanto a española como a segunda europea ou mundial, que tamén nos afectaron, así como os anos máis perigosos e duros, as primeiras achegas literarias do noso novo doutor apareceron, se non estamos errados, na revista de poesía e crítica Ferrolá chamada A Turuxo, da que foi, ademais, ilustrador fundamental ou case exclusivo entre 1952, cando esta revista naceu, e 1958, cando estaba a piques de se extinguir. Isto é, nos 9 primeiros números dos 11 que chegaron a editarse. Son anos, como xa quedou apuntado, nos que Díaz Pardo xa abandonara profesionalmente a pintura. Das súas mans e cabeza
Saiu unha excelente portada, con dúas versións en diferentes cores segundo cada número. Na que ollamos o rostro dun home con xesto de querer berrar moito, boca aberta de todo e unha man facéndolle de alto-falante. Súas son, así mesmo, a imensa maioría dos excelentes dibuxos do interior, prácticamente todos asinados como Isaac. Ademais, nas páxinas desta revista, coa sinatura Xalo, o pseudónimo que, como acabamos de ver, xa utilizara na obra gráfica da campaña do referéndum do Estatuto do 36, atopamos dous poemas, Cacheno, en 1955, e A unha rapaza da Fontán, que me pouse de modelo en 1956. Ao pé deste segundo poema indica entre paréntesis do libro Cantos a rapazas, libro que eu saiba nunca se chegou a editar, nin sequera a escribir total ou parcialmente. Ainda que desta revista Turuxo existe unha edición facsimilar, sospeitamos que este labor de Díaz Pardo é pouco ou case nada coñecido. Cando menos foi minimizado e creemos que non debería ser así. Velai, pois, os versos destes poemas o titulado Cacheno. Arelan homes nova luz, arelan as ondas praias, degoran vento, salve e frol e a terra pesa calada. A vida dalle antergo amor e o tempo cadeas manda. Ren, agardando está por ti, somente nai terra agrada. O corpo terma o corazón de repetir súa esperanza. E os montes mórrense de amor de horizontes de montañas. Inda máis forte que morrer, o azul da distancia engaña. Espera sempre, amante amor, días que traian mudanzas. E ti, en todo a vida está de ser tua amante cala. Torces hai alma por se ver, nudos de dúbida sacha. A femia tua beira está, o macho en ti beizo garda. Estás pasando ou xa pasou e a consciencia sigue crera. Xa nadie cura a tua dor na mentras tua vida manda. Pouco despois de Turuxo, concretamente en xuño de 1954, vi a luz en Buenos Aires de man de Luis Suani a importantísima revista Galicia Emigrante que chegaría a alcanzar 37 números. Díaz Pardo comezou as súas colaboracións no número 9, correspondente ao mes de febreiro de 1955, cun artigo titulado Monfero, asinado co seu nome completo, e onde facía unha pormenorizada descripción tanto da ubicación como das ruínas do vello mosteiro cisterciense. É un dos seus primeiros escritos nesa reflexiva e teimuda defensa daquelas cousas que non se poden deixar caer no esquecemento. Unha delas, a do esplendor do noso pasado arquitectónico que debe sustentar e justificar os nosos outros pasados, e dai o noso futuro nacional. A esta seguirían outras 12 colaboracións, algunha outra nesta mesma liña, co seu nome legal, mas a maior parte delas utilizando o pseudónimo xa citado de Santiago Fernández Ollarnovo, porque os temas e o tratamento dos mesmos non eran, sen dúbida, do agrado do réxime. Velei algúns títulos: La emigración, Galicia e la lei del silencio. Es urgente un plan económico funcional para Galicia. Galicia, país rico para gente pobre. Economía extractiva en Galicia a favor de intereses extranjeros, facilitada por el oportunismo centralista. Ou Galicia e la educación de su pueblo. Mas tamén nesta publicación galego-bonaerense aparecen tamén artigos referidos a Isaac e a súa obra e ao inicio das súas empresas ceramistas, algún deles importante, como asinado por Sebastián Risco, prestixioso abogado que, pasado o tempo, chegaría a ser presidente da Real Academia Galega durante uns cantos anos. Titulaba este artigo Sebastián Risco, unha factoría cerámica en Galicia, obra ejemplar de Díaz Pardo. E aí se nos fai saber que las porcelanas del Castro ya pregonan dentro de España y fuera, en países de Europa y América, a donde llegan sus productos, el renacimiento espiritual de Galicia y demuestran una real y eficaz superación de la mejor tradición ceramista gallega. En 1956, editado por Edicións Ars Novos de Buenos Aires, apareceu o libro unha presa de dibuxos feitos por Isaac Díaz Pardo da xente do seu Rueiro, no que combina textos dun alto valor literario con excelentes dibuxos alusivos, tal cal ao título da obra, Xentes do seu Rueiro. Os primeiros, os da dedicatoria a miña muller e os meus fillos co degar dun mundo dun tempo millores. Segue un personaxe non humano, o meu cabalete do que xa temos falado. E logo veñen unha serie de personaxes nos que andados anos nos foi dando precisa conta. O tolo que dormía nos palleiros debullando a súa miseria, o cego que vivía da caridade, o xuiz que coidaba que o dereito romano era cousa de poetas, o home que gastaba o seu tempo en facer negocios e xogar aos solitarios, o crego que predicaba unha fe que non tiña,
o señorito que vivía de cobrar rendas os que traballaban, o feirante que vivía de vender, etc. Son os momentos dos poemas dos que xa temos falado e das ilustracións de Aturuxo antes citadas. Mesmo neses outros personaxes de parecida sorte hai un que é a rapaza de ollos claros e cabelos negros que vive soia pro amor. Na citada audición radial Galicia Emigrante, Luis Seoane daba conta da aparición deste libro, indicando que se trataba de 20 dibuxos ilustrados cada un cun escrito literario, silueta, brevísimas narracións do propio dibixante, utilizando un galego dolorido a través do que se descobre unha innegable preocupación social. Iso era para os ouvintes. Ao autor decíalle: o teu libro de dibuxos e prosa é do mellor que se fixo nese xénero. Dome unha grande alegría recibilo. O libro de forte contido social tivo necesariamente que publicarse fora de Galicia e de España, lémbranolo o propio autor. Levei a carpeta cos dibuxos de don Joaquín Freire de Andrade, académico de Belas Artes, entre outras cousas, amigo da miña familia, para ver se podían publicarse. El era o delegado da censura, boa persoa, e o único que me dixo, en nome da amizade familiar, foi que ninguén se enterase de que viera estes dibuxos, pois a súa obriga era denunciarme polo que eu fixera, e a carpeta editouse en América. Nesta mesma liña de dibuxos podemos incluir 20 desnudos de Cecilia la Acróbata, aparecido en 1965 en Ediciones del Castro, máis realizado na Argentina en Madalena. Nesta obra os dibuxos só teñen pé, pero si a literatura é boa o texto introductorio. Como noutras moitas ocasións, Luis Seoane dalle a súa autorizada opinión. Me pareció moi bueno, dibujo e texto. Esto, y pintar, es lo que continúo pensando que debes hacer, y escribir, que es otra faceta de tu talento que no explotas en beneficio de unas industrialidades que te llevan el tiempo necesario para tu trabajo. Díaz Pardo tamén foi autor de dúas tragedias ao xeito clásico e bastante herméticas ao decir dos seus estudiosos, Midas e o Ángulo de Pedra. Están datadas no Castro de Samoedo en 1951 e 1949 respectivamente, e apareceron na recén fundada editorial Citania de Buenos Aires en 1957. Do libro, que recolle estas dúas pezas que nunca chegaron a estrearse, tense falado pouco. Como ainda non hai moito, puxo de manifesto o significado dramaturgo, profesor e académico, tamén aquí presente, Eulogio Rodríguez Ruibal. Dinos Eulogio Rodríguez Ruibal: o teatro de Díaz Pardo, escrito con afán anovador e acusado sentido ético, despois de medio século, sigue injustamente ignorado por estudiosos e teatreiros. Tamén, relacionado co mundo do teatro, fixo experimentos parateatrais, os chamados cartéis de cego. O primeiro que fixo, que dibuxou, está baseado nun texto de Celso Emilio Ferreiro, Paco Pixiñas, historia dun desligado contada por el mesmo, e apareceu en 1970. Xa do propio Díaz Pardo apareceron neste mesmo ano 1970 o Marqués de Sargadelos, a nave espacial, e posteriormente, en 1977, o Crimen de Londres, e en 1985, Castelao, historia contada polo Cego Zago e dibuixada por Díaz Pardo en 17 cadros e 2 intermedios de Pranto do Cego. A primeira delas, a de Paco Pixiñas, foi musicada polo músico argentino Isidro Meiztegui, e as outras dúas, excepto o Crimen de Londres e Castelao, que non teñen música, foron por Ramiro Cartelle. O proxecto de Díaz Pardo no que se inclúen estas obras quedou marxinado e non representou para os historiadores da literatura, entre os que modestamente me inclúo, máis que unha anécdota parateatral inserida nunha vía morta, a pesar de que Luis Seoane, xa nun artigo da Voz de Galicia en 1972, reclamaba para elas unha atención maior. Sobre o experimento parateatral dos cartéis de cego, que son literatura con todas as da lei, tenos lembrado que se remonta ao recordo ben grabado das feiras dos xoves na Compostela Carballeira de Santa Susana. Eu, máis novo, tamén me lembro ben aquel espectáculo tan vivo e representativo da cotidianidade galega. Mas eu non son artista e, porén, nunca fun quen de plasmar o que supuñan esas vidas. Infórmanos e lembranos Díaz Pardo que varios artistas se inspiraron nese espectáculo semanal, nomeadamente o seu admirado Carlos Maside. Maside, dinos Díaz Pardo, dibuxou escenas destas. Luis Seoane, outro artista moi admirado polo noso novo doutor, xa no exilio argentino, en 1937, tamén realizou un cartel de cego invocando a morte criminal de Federico García Lorca.
Sen dúbida, estes dous antecedentes de artistas galegos confeccionando deseños relativos aos cegos e aos seus cantares foi o que me veu Isaac Díaz Pardo a abordar este tipo de literatura. Como a tantas outras cousas nas que traballou na súa longa vida, Díaz Pardo reste importancia a este experimento. E máis, manifesta aberta literalmente que se tratou dun experimento fracasado. Dinos, o experimento estaba empurrado polo desexo de aportar o meu compromiso coa desmitificación burlesca da realidade circundante. Por levar a contraria, frente a un puro esteticismo que valoro descomprometido, entretuve en martellar cartéis de cego, no que rematei tamén fracasando coa axuda do robot. Para cantar estes cantares, Díaz Pardo argallou un robot que chegou a funcionar e que ainda anda por aí, creo que vivo. Estes textos hai que marcalos nese gusto de Díaz Pardo polo tradicional popular para tentar incidir na realidade social chegando a públicos o máis amplos posibles. Como nos dixo en moitas ocasións, el arte, como la técnica, al igual que todas as demás cosas, han de servir al hombre, non aos hombres. Trátase de falar das condicións nas que a política e a economía vivía e segue a vivir en Galicia. Aí están casos históricos como o de Sargadelo ou o de Castelao, ou casos máis próximos como os da nave espacial ou do crimen de Londres con migración como motivo. No caso concreto da historia de Báñez, preténdese presentar os problemas daquela época, como nesta de abordar proxectos empresariais modernos en Galicia. Díaz Pardo procura ser fiel aos datos históricos do último cuartel do século XVIII e comezos do XIX, que era ademais loitar contra a desmemoria, en palabras súas, el arma máis poderosa que manejan os enemigos de Galicia. Tamén, nun artigo del Correo Gallego no ano 86, declaraba: os sistemas de comunicación, e supoño que a poesía, a literatura e toda a arte son sistemas de comunicación. Valoros na medida que sirvan para levar os homes ao ceo ou para facer unha revolución nas súas consciencias. Deberíamos tamén, pero non irmos facer, do seu libro Galicia Hoy, asinado como Santiago Fernández, e na compaña de Massimino Brocos, pseudónimo de Luis Seoane. Do seguinte libro, cun título máis ou menos similar, Galicia Hoy e el resto del mundo, aparecido en 1987, un importantísimo ensaio autobiográfico. Poderíamos tamén falar de grande cantidad de prólogos, epílogos, artigos en obras colectivas, catálogos, etc., e das innumerosísimas colaboracións en periódicos tanto de Galicia como de fora dela. Colaborou moito en La Voz de Galicia, en Faro de Vigo, en La Región, en El Progreso, na revista Grial, na revista Luces de Galiza, en Eco, Análise Empresarial, en Obradoiro, en Ferrol Análisis, no Correo Galego, en Regame, Tempos Novos, etc. Tamén en cuadernos para el diálogo, Triunfo, Anthropos ou Papeles de Economía Española, e incluso na prensa editada en Buenos Aires, ademais de en Galicia Emigrante, na Nosa Terra, Clarín ou Correo de Galicia. Hai apenas 3 días, neste mesmo Paraninfo, o excelso poeta Manuel Rivas falaba de ingratitude. O mundo está cheo de ingratos que na súa soberbia pensan que o son todos por si mesmo. Non reparan en que sempre houve alguén nas súas vidas que lles facilitou mesmo o nada que o si son. Díaz Pardo é todo o contrario, e por iso neste momento, como en tantos outros, estamos ao seu carón para lle agradecer tantas cousas como fixo por nós. Señor Rector magnífico, tiven o inmenso prazer de facer o loxo de tan egrexo doutorando no que os seus méritos, o seu magisterio e as súas obras están a falar por el. Merita eius magister et opera pro ego locuntur. O conxunto das súas actuacións e resultados constitúen o seu mérito, a súa ensinanza, a súa obra, en definitiva, a súa tese de doutoramento que está escrita no grande libro da nosa historia e marca un capítulo sen dúbida senlleiro dela. Pensamos que esta súa tese vital ten que ser avaliada nemine discrepante coa máxima calificación. Dixen. Prego-vos, magnífico rector, que polos méritos expostos lle sexa outorgado o grao de doutor honoris causa en filoloxía a don Isaac Díaz Pardo.
Así pois, usando a autoridade que me confiren as leis do Reino, otorgámoslo o grado de doutor honoris causa en Filoloxía pola Universidade da Coruña e deixo nas mans de vosso padriño, o encargado de vos investir cos distintivos doutorais. Agora, recibide os distintivos da dignidade que vos foi concedida e reflexionade no seu significado de acordo coa tradición. Que este nobre birrete sexa para vos como a coroa de loureiro que cinguía a cabeza dos vencedores ao remate dos certames. Qué bonito, ¿eh? Entregámosvos un libro de noso saber que é preciso cultivar e tamén protexer e propagar ao longo da vida. E lembrámosvos que tedes o dereito de ensinar e explicar desde a cátedra desta universidade. Recibide as luvas brancas como símbolo de fortaleza e signo da vosa dignidade. Para contestarlle ao señor rector. Concedido. Excelentísimo señor rector magnífico e non menos magnífico e excelentísimo señor presidente da Xunta. Señores claustrales, autoridades, amigos. A miña prédica acabaré enseguida, non se preocupen, Debo empezar por agradecer o traballo que se tomou o meu padriño neste acto, o meu entrañable amigo e ilustre profesor don José María do Barro, para registrar na louvanza que me fai tantos e tantos datos da miña vida que tiña totalmente esquecidos até o punto de que, nun principio, sobre 2 ou 3 deles dubidei se poderían ser meus, que non os habría inventado el. Non, aínda que logo comprobei que sí, que eran meus. Certo que con excepción do atranco que tiven na miña vida no ano 36 do século pasado, o meu ilustre padriño non rexistra ningún máis. Non sei se por prudencia ou por non agonear a alguén que aínda anda por aí coleando, pois se registrara todos os atrancos que tivan, triplicaría
o seu moi longo discurso, logo compre dicir que non tomo como un mérito exclusivo meu este nomeamento de doctor honoris causa sin que as razóns que podo ofrecer respondan a unha auténtica ou falsa modestia, que podía ser modestia auténtica ou falsa, senón a unha auténtica, unha simple relación de aconteceres históricos e que ocultalos sería un oportunismo no que non estou disposto a caer. Teño ben asumido que este nomeamento de doctor honoris causa é unha homenaxe que me fixeron e me van facer especialmente nestes últimos meses, máis que os meus méritos responden ao que eu represento nos meus anos nos que vin pasar tanta auga e tanta historia. E se quere ser solidario cunha conducta, sería unha parvada que eu me creera investido dos méritos que este nomeamento me ofrece. Non nego que eu careza de algunha vocación de entender a realidade do que houbo e do que hai e de coordinar as circunstancias por as que pasei e que me obrigaron a ser leal a Galicia e as causas xustas. Coido que o labor que fixo até agora o Laboratorio de Formas é importante, aínda que pudo ser máis se non se tropezara con tantos oportunismos e tanta ruindade que había no camiño, coa intención ben certa de enterralo para servir a un sector rifado coa memoria, que teríamos que resistir sin piedade. De todos os que fixeron posible o Laboratorio de Formas agás Andrés Fernández Albalá, que andará por aí, nos únicos que fican vivos estou eu, que de alguma maneira recollín ou me beneficiei do saber dunha presa de mestres que, ademais do súa conducta demostrada co sacrificio das súas vidas, entendían a realidade do mundo e de saber resistila. Sitúo en primeiro término a Luís Seoane, polo que sentín e sinto admiración, o seu coñecimento da historia, as súas ideas éticas e estéticas, as virtudes da súa obra nas artes e nas letras, o seu compromiso social que resultou ser o máis avanzado que tivo a nosa terra xunto co de Castelao, mestre de valores poéticos e filosóficos, mestre de xenerosidade, aínda que algúns trepadorciños que andan por aí aproveitando o seu prestixio quixeran deixalo nuo, aproveitando o seu prestixio nuo como un artistiña que se perdera entre outros moitos. Mais o Laboratorio de Formas ten máis raíces nunha presa de exilados cos que convivín. Rafael Dieste, Lorenzo Varela, Antonio Altar, Blanco Amor, Núñez Búa, Lois Tobío, Arturo Cuadrado, Laxeiro, Alberto Vilanova, non incluyo a Neira Vilas, que anda por aí. Tamén doctor honoris causa desta universidade, porque os dous estamos nun mesmo nivel xeneracional, recibindo o alento dos que nos precederon, inda que eu son un pouco máis vello que ele. Con estas raíces que aportaron o seu saber e a súa experiencia histórica ao Laboratorio de Formas, proyectou e fixo posible as edicións do Castro, o Museo Carlos Maside, a restauración da cerámica de Sargadelos, o Laboratorio de Industria e Comunicación, onde se recolle o xeolóxico de Parga Pondal e unha serie de empresas gráficas, etc. Que xa enseguida acabamos.
Mais compre registrar o calor co que foi acollido o laboratorio de formas polos vellos galeguistas como Otero Pedrallo, Álvaro Gil, Valentín Paz Andrade, Fernández del Riego, Ramón Piñeiro, Marino Dónega, Filgueira Valverde, Martínez Risco, Chamoso Lamas, García Sabel, García Suárez, Álvaro Cunqueiro, Ángel Fole. Puntos suspensivos, eu vexo aquí amigos como é García Caridad e Meilán Gil, meus queridos amigos, que acolleron isto con todo, e moitos máis que quedarán e que eu me olvido, pero que me perdone, porque que senón se facía isto moi largo. Bueno, e non digamos polos profesores e investigadores novos, que hoxe xa non son tan novos, Alonso Montero, que está andando por aí, Méndez Ferrín, Ramón Villares tamén, que ora é moitas cousas, pero antes era un rapaz cando empezamos, non? Ramón Villares, Díaz Fierros, Ramón Barreiro Fernández, Ramón Maiz, María Luisa Sobrino, José María do Barro, ese que fixo o discurso, Carlos García Martínez, Xusto Beramendi, Rodríguez Pardo, Víctor Rupén, en xeral os arquitectos novos que hoxe están en primeira línea, o mesmo que escritores, poetas e plásticos. Como podería eu aceptar calado esta distinción que me fai a Universidade da Coruña sin registrar esta realidade a que se debe a obra que se fixo e que de algunha forma eu me estaría beneficiando dela, pois os que foron as raíces exilados na América xa morreron todos, cando o máis importante para min, repito, Luís Seoane, xa hai 28 anos que morreu. Eu estou sobrevivindo a todos, non sei por qué, levando os méritos todos. O excelentísimo señor rector magnífico don José María Barja, o meu padriño neste acto, o ilustre profesor don José María do Barro, así como os ilustres claustrais que nos rodean, suplícolles que acepten o meu agradecimento a este honor que se me fan condicionado a reconocer unha tarefa que trascende en moito o labor persoal dun home e que ten o carácter dun movimento social máis que de unha labor específica. Moitas gracias a vosa generosidade. Achegámonos aquí para pronunciar con plena conciencia o xuramento que no nome e con autoridade desta Universidade da Coruña vou vos pedir. Xurade solemnemente pola vosa conciencia e honor defender e manter todos os dereitos, privilexios e honor desta Universidade e os seus doutores, sempre en calquera parte que esteades, e prestardes a ela e aos seus doutores axuda e consello cantas veces sexades requeridos? Por suposto, consello sempre que nos volvamos todos. Se así o facedes, que a memoria de todos os claustrales vos premie, senón que vos lo demanda. Ilustre don Isaac Díaz Pardo, admito-vos e incorporo-vos ao claustro de doutores da Universidade da Coruña. Con todas as honras que son propias dos restantes doutores, entregamos o diploma de vosa admisión e incorporación. De canto nos alegramos en nome de todo o claustro por esta dignidade que a vos sirve de testimonio o noso obrado.
señor presidente. A Universidade da Coruña honrase hoxe incorporando ao seu claustro a Isaac Díaz Pardo, protagonista destacado da recuperación da memoria histórica dos galegos nos anos difíciles do franquismo e autor dunha obra cultural e empresarial fundamental para o entendemento da Galicia dos nosos tempos. Difícil comprender a nosa cultura moderna sen o Laboratorio de Formas, sen a cerámica e as edicións do Castro, sen o Museo Carlos Maside, sen Sargadelos. Imposible escribir a historia recente do país sen seguir a traxectoria deste home miúdo de corpo e grande de corazón. Grazas, Isaac, por aceptar estar connosco e dignificar esta a nosa universidade. Somos unha institución recente, nova chega de folgos e de vitalidade, pero tamén con sinais de identidades claros e uns valores definidos que a partir de hoxe inclúen o teu labor histórico entre os seus referentes expresos. A detallada laudatio do profesor do Barro explicita por si mesma o porqué deste acto que nos congrega hoxe no Paraninfo. As dramáticas vivencias persoais que marcaron a súa vida, en especial o asasinato do seu pai, Camilo Díaz Baliño, a mans dos paseadores do 36, que impunemente atropelaron a sangue e fogo a canto inimigo político encontraron por diante. A traxectoria do artista, pintor e ceramista con obra de seu para figurar con letras grandes no crado principal das artes plásticas galegas. Pero, sobre todo, as iniciativas empresariais de clara impronta modernizadora e innovadora a partir da nosa tradición. Iniciativas enfrontadas en colaboración estreita coas xentes do exilio argentino. En todo caso, incorporamos ao noso claustro a un home de ben, a un home comprometido co seu tempo e con o seu país. Por inquedanza persoal, por rebeldía, perdemos no seu día un artista e gañamos un emprendedor. Ou, como adeito a dicir a súa dona Mimina, casei con un pintor e terminei con un empresario. En Isaac Díaz Pardo valoramos un xeito de estar no mundo, con un compromiso social dos que nos sentimos partícipes, unha vida de traballo e éxitos constatables que non deben ocultar, como puxo en evidencia a documentada laudatio do Padriño, eses outros aspectos do seu currículo que só teóricamente podense considerarse menores, entre aspas. Sabemos ben, porque el nunca o ocultou, o latexo íntimo que desde 1936 alenta o seu incansable traballo a prol da recuperación da memoria histórica de Galicia. Hai unha clara, obvia, intencionalidade política e cultural trasladada con teimosía antigua aos terreos dos feitos. E albíscase tamén unha rebaldía interior, un desacougo sin cicatrizar polo asesinato do pai nos primeiros compases da sublevación daquel verán infame contra o goberno lexítimo da República. O empeño artístico, editorial e empresarial pola recuperación da memoria histórica ten o valor de desenvolverse nun contexto hostil da bafanta falta de liberdade. A Universidade da Coruña ven apoiando cantas iniciativas se tomaron no ano da memoria histórica, no marco dunha tarefa que levará anos para desmontar iso que vostede chamou continuo proceso desmemorizador programado. Manifestamos con este acto a gratitude polo seu impagable e imprescindible labor pioneiro na recuperación da memoria histórica de Galicia. Pódese decir, sin medo a hipérbole, que a historia recente da nosa terra non se entendería sen vostede. A desmemoria sería insoportable. Por respeto á verdade, polo deber de denunciar as injusticias agochadas, por lealdade con os que sufriron por defender a democracia, por defender a identidade de Galicia ou simplemente por exercer a liberdade política, sindical ou cívica. Por estas e por outras moitas razóns, fixemos nosa a trave argumental sobre a que se sosteñen as iniciativas de recuperación de memoria histórica, seguindo unha senda que, sincera e teimudamente, iniciara Díaz Pardo lonxe de calquer sentimento de venganza. Non se lle pode devolver as vidas aos mortos, pero non cicatrizarán as feridas sen desinfección moral e sen reparar a dignidade das vítimas. A universidade tamén padeceu o seu. As 12 universidades que había en España en 1939 sufriron o que Laín Entralgo denominou un atroz desmoche, frase que dá título a un moi recente estudo sobre o tema. O retroceso intelectual foi brutal, acusámoslos durante décadas. Máis de 200 catedráticos foron depurados. En Galicia, na Universidade de Santiago, as represalias alcanzaron cando menos a 15 catedráticos e 20 profesores axudantes auxiliares. A limpeza ideolóxica levou por diante toda unha xeración de intelectuales irrepetibles. Boa parte deles alentaron desde fora das aulas ou desde fora dos campus as iniciativas do noso novo doutor de honra. Como heredeira desa historia
a Universidade de Coruña, moi noviña, ten memoria e lembra hoxe a todos aqueles homes que perderon o seu traballo polas súas ideas, pasaron dificultades económicas, viron truncadas as súas carreiras profesionais e foron injustamente perseguidos. Sostiña o seu querido Luis Seoane que o artista ten un compromiso coa arte mesma, por unha banda, e coas súas xentes, coa súa cultura e co seu mundo por outra. Como artista, como empresario, como mecenas ou como dinamizador cultural, hai trazos que perfilan o percorrido vital de Díaz Pardo. Pero eu quero salientar un que me parece de especial valor ético que ten un alto valor exemplarizante. Refírome ao compromiso social que inspirou toda a súa acción, en especial cando o compromiso do artista deixou paso, quizás dun xeito demasiado radical, ao do emprendedor. Nuns tempos nos que ese superindividualismo do que falan os sociólogos, estimulado por un aloucado xeito de vida consumista, abafa a solidaridade, reconforta erguer a vista e atopar algúns referentes. Buscamos os mellores dos nosos entre as persoas con un elevado grado de compromiso social. Unha atitude moral que antepón o interés colectivo ao individual. Un compromiso social que, por riba de visións alicortas, erga a mirada ao futuro e á modernidade, procurando o equilibrio con tradición que nos define, con ese humus que se depositou ao longo da historia do noso ser colectivo. Un compromiso social patriótico, desinteresado e solidario, con visión de país, facendo país. O compromiso dun home que fixo, porque, como escribiu premonitoriamente Manuel Rivas hai uns anos, soña desperto fronte a tantos pusidores posesivos que nin soñan nin despertan. Un compromiso social, en fin, que nos é moi grato nesta a súa universidade, coincidida na súa finalidade esencial como servicio público de calidade, crítica, aberta e solidaria, comprometida na súa nobre misión con a identidade singular de Galicia e con o seu desenvolvemento integral, social, cultural e lingüístico. Este solene acto de investidura como honoris causa pecha unha semana de actos programados nos dous campos da Coruña e de Ferrol con unha dobre intencionalidade, divulgativa entre os nosos mozos universitarios e de homenaxe institucional. Fixemos un repaso á biografía, as raíces e as súas achegas na construción cultural e detivémonos a analizar na Facultade de Económicas e na Escola de Estudios Empresariales a súa pegada empresarial. Tras cada empresa, tras cada institución posta en marcha polo noso novo doutor, alenta un incrementable espírito emprendedor. Galicia necesita moitos Díaz Pardo, non só no eido cultural. Quixésemos que esa capacidade de enfrontar os proxectos e os soños e esa disposición para encarar novos retos servise de exemplo para os máis novos, moi en particular para os mozos e mozas que neste momento se están formando nas nosas facultades e escolas. Exiliados e proscritos, procedentes en moitos casos da Universidade Depurada, deixaron a súa impronta nos proxectos promovidos desde o Laboratorio de Formas. Permítame que me refira ao caso particular do Laboratorio Xeolóxico de Laxe, estreitamente vinculado á Universidade da Coruña. Unha longa etapa de colaboración desde 1979, con o que daquela era o Colexio Universitario da Coruña, regularizouse en 1994 coa asignatura dun convenio de colaboración científica divulgativa. 3 anos despois, Universidade e Laboratorio uniron voluntades e medios para crear o Instituto Universitario de Xeoloxía Isidro Parga Pondal, un dos centros destas características con que contamos hoxe. Remato xa a miña intervención. Hai máis de 2 séculos, Antonio Raimúndez Ibáñez, ilustrado pioneiro industrial e comercial de España, creou en Sargadelos uns altos fornos. Entre outros traballos, fundía canóns, bombas e granadas para a maestranza da Coruña, según a información que Luis Seoane recolleu de Gaspar Gómez de la Serna. Pois ben, no albor do primeiro milenio, Sargadelos é o que é, unha empresa que toda España identifica coa cultura e coa industria galegas. E aquela maestranza, este edificio no que nos atopamos, mudou de función e reconverteuse para acoller a sede da Universidade da Coruña desde 1994. Bombas por cultura e saber, non estivo mala a evolución. Neste paraninfo da maestranza, que quere ser espazo simbólico de liberdade, a comunidade universitaria comprácese hoxe en acoller ao Dr. Isaac Díaz Pardo como recoñecemento á súa lúcida obra empresarial, como testemunha de gratitude pola defensa contra a corrente da cultura galega e por manter acesa a chama da memoria histórica. Benvido.
Antes de rematar este soleno acto de investidura con interpretación do Gaudeamos e do hino galego, quixera agradecer a participación do coro universitario da Orquesta de Cámara da Universidade da Coruña, dirixidos por Julián Jesús Pérez, así como do gaiteiro Xosé Manuel Sánchez Rey, profesor de Filoloxía desta universidade. Dase por concluído o acto.